Bos días, queridos oíntes. Benvidos a unha nova emisión do noso programa, A Lingua nas Ondas. Neste intre, os alumnos e alumnas do Colexio Condesa de Fenosa toman o mando nas ondas, esperando que pasen un rato agradable. Estaremos con vostedes durante uns 15 minutos e somos Lina, Raúl, Jesús e mais eu, Valeria. Os catro estamos en quinto curso de educación primaria. Preparadas orellas que comenzamos cun programa variado no que poderedes escoitar poemas, contos, adiviñas, etc. Iniciamos esta sección rematando coa biografía de Manuel María, dende o ano 2000 ata o fin da súa vida, no ano 2004. Coñeceredes todos os datos grazas ao traballo que fixeron os nosos compañeiros e compañeiras de sexto B. Ola, chámome Alison e son de sexto B. Nos últimos anos da súa vida, Manuel María foi recoñecido con moitas homenaxes, premios e galardóns. No ano 2001 publícase a súa obra poética completa, da manda editorial Espiral Maior, e un ano antes publicouse un libro homenaxe impulsando pola asociación Xérmolos de Guitiriz. Ola, son Jorge. 30 anos despois do seu primeiro nomeamento como membro da Real Academia Galega, Manuel María é novamente proposto, pero esta vez como membro numerario. Esta nova proposta ven a man de Xosé Luís Méndez Ferrín, Ramón Lorenzo Vázquez e Xosé Luís Franco Grande. Manuel María acepta o nomeamento e ingresa na Real Academia Galega o 15 de febreiro de 2003, aos 73 anos de idade, cun discurso sobre Terra Chá, titulado Terra Chá, Poesía e Paisaxe. Eu son Claudia. O chamado poeta da Terra Chá estivo sempre moi comprometido co nacionalismo galego, coa lingua e coa cultura. Unha das últimas campañas nas que participou foi no ano 2002 coa plataforma Nunca Máis, tras a catástrofe do Prestige, que foi un barco que encallou fronte ás costas galegas derramando grandes cantidades de petróleo. Manuel María falece o 8 de setembro de 2004 na Coruña e está soterrado no seu pueblo natal, Outeiro de Rei. Varios concellos galegos como Outeiro de Rei, Monforte de Lemos, Lugo ou a Pobra de Camiñal adicáronlle rúas e prazas na súa honra. Eu son Xiana. No ano 2008 o Comité de Estudiantes da Facultade de Filoloxía da Universidade da Coruña conseguiu que a aula 1.1 de dita facultade pasara a chamarse a aula de Manuel María. A apertura de dita aula acontecía cando 4 anos despois da súa morte, coa presenza de varios amigos do poeta, como Marica Campo ou Lois Dieguez, e a súa viúva, Saleta Goi. No ano 2013 inaugurouse a súa casa museo en Outeiro de Rei, chamada a Casa das Hortas, e dende entón son moitas as persoas que a levan visitado. Isto foi A Lingua das Ondas! Da miña lingua querida. E chegou o momento de escoitar dous poemas de Manuel María. A fala é un dos poemas incluídos no seu libro As rúas do vento ceibe e o arco da vella, poema pertencente ao libro Os soños da gaiola, e polo cal Manuel María sentía un especial Son versos parecidos a aqueles que el recitaba cando era neno. Serán recitados polos alumnos e alumnas de sexto B. Son Sabela. Eu son Mauro. Eu son Uxía Rodríguez. Eu son Daniel. Eu son Juanjo. Eu son Lidia. Eu son Laura. Eu son Uxía Macías. Imos recitar un poema chamado A fala, de Manuel María. O idioma é a chave, coa que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, e ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do pobo, máxicamente vello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común máis grande e poderosa.
O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte da que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. Eu son Mar. Eu son Manuel. Eu son Roberto. Eu son Tirso. Eu son Jorge. Somos os alumnos de sexto B e imos recitar un poema titulado O arco da vella. O arco da vella no ceo é subido, co seu colorín, co seu colorado. O arco da vella con 7 colores que teñen no ceo beleza de flores. O arco da vella no ceo chantado, co seu colorín, co seu colorado. O arco da vella, un arco triunfal con 7 guerreiros que a ninguén fan mal. O arco da vella de luz feito é, resulta un milagre que siga de pé. A lingua nas ondas! E xa é a hora de desvelar o personaxe misterioso do programa anterior. Pois sí, o personaxe misterioso era Don Quixote. Agora é o turno dos rapaces de infantil, de 5 anos B, que nos van dar pistas para ver se somos capaces de adiviñar o personaxe misterioso de hoxe. Estade moi atentos. Quen será? Home, muller, neno, nena, mestre, mestra ou conserxe? Nós somos os nenos e nenas de 5 anos B. Paula. Alejandro ten o pelo gris e blanco. Leire é moi suave e ten moito olfato. Come queixo. Ten cola, Pablo. Ana Rodríguez é moi bonito. Ana Vidal é moi simpático. Antía Paradelo vive nun barco. Rocío ten moitos amigos. Gisela é amigo de todos os nenos. Lola fai perlas. Sami ten un cofre como mochila e dentro del hai moitas moedas. Samuel vai a todas as casas do mundo. Elia é máxico porque nadie o ve. Xiana, a primeira vez traite xoguetes. Yasmín dá ganas de achuchar porque é moi pequeniño. Eiza, por a noite o vin e me rascou un pouquiño. Nayara, levo os dentes dos nenos. Aitana, si, colecciona dentes. Antía Rodríguez, debaixo da almofada, trai unha moneda de ouro. Agora toca ir coa sección Escacha coa risa. Aquí veñen os alumnos e alumnas de segundo A. Deixámosvos con eles. A ver que nos contan. Somos os nenos de segundo A. Ahora vamos a contar un chistes. Ola, chámome Iago. Agora vouvos contar un chiste. Un señor que vai camiñando pola calle é tan tonto, que chouca contra outro. Ola, chámame Uxía, son de segundo A. Agora vovos contar un chiste. Estaban dous presos na cárcel e dille un a outro: e ti que fas aquí? Polo mesmo que a ti, porque non me deixan saír. Ola, chámome Daniela e vouvos contar un chiste. Xaimito ía camiñando pola rúa coa súa avoa. De súpeto, Xaimito encontra unha moeda no chan. Cando ía coller a moeda, a avoa de Xaimito díxolle:
Xaimito, as cousas do chan non se collen. Un pouco máis tarde, a avoa non veu un peldaño e cae. Pediulle a Xaimito que lle axudase e díxolle Xaimito: avoa, as cousas do chan non se collen. Ola, chámome Carolina. Vou vos ler un chiste. Un galego dille a outro: merquei un reloxo. E outro pregunta: que marca? Pois as horas. Ola, chámome Carlota e vou contar un chiste. A nai de Xaimito dice a Xaimito o primer día de escola: se che pregunta a mestra como te chamas, Xaimito, cantos anos tes? 5 aniños. Sabes ler un pouquiño. Chega a escola e dille a mestra: como te chamas? 5 aniños. Cantos anos tes? Xaimito, estásme tomando o pelo un pouquiño. Ola, chámome Nara, son de segundo A e vou contar un chiste. Un señor vai á frutería e dille: deme 1 kilo de limóns. E qui tes? Canto é? Pois 1 kilo. Ola, chámome Alicia e vou vos contar un chiste. Érase un pirata tatexo que díxolle a súa tripulación: cando eu diga titi tierra, os tiráis todos a atracar o barco. Siguen navegando. Entón o pirata di titi, entón todos os mariñeiros se tiran ao auga e acaba dicindo a frase titi tiburóns. Ola, chámome Gorka e agora vou contar un chiste. Chega un neno a casa e dille a súa nai: nai, no cole me chaman peludo. E dille a nai: Manolo, co perro habla. Ola, chámome Álvaro e agora voivos contar un chiste. Doctor, ten un testículo de ferro e outro de madeira. Vostede ten fillos? Si, Robocop e Pinocho. Ola, chámome Sheila e vou vos contar un chiste. Habían 2 bollos nun horno e di un bollo: que calor hace aquí? E di o outro: un bollo que fala. Ola, chámome Enrique e son de segundo A e vou contar un chiste. O profesor dícelle á clase para mañana: necesitamos unha oración con 3 nombres de froita, e dalle unha carta a Xaimito para a súa irmá. Ao día seguinte, Xaimito lee a frase e di: como lle volvas tocar os melóns á miña irmá, voute dar unha patada na banana que che van saír os kibis voando. Ola, chámome Paula e agora os vou a ler un chiste. Mamá, no colexio chámame interesado. Por que? Di a súa nai: si me das 10 euros, cho digo. Ola, chámome Antonio e vou contar un chiste. Mamá, hoxe non quero ir á escola. Que che pasa, fillo? Primeiro, que teño sono. Segundo, que me aburro. E terceiro, que se rin de min. Sabes o que che digo? Que tes que ir. Primeiro, porque é a túa obrigazón. Segundo, porque xa tes 35 anos. E terceiro, porque eres o director. Ola, chámome Javi e vou a contar un chiste. Era tan miópedo que tropieza con su sombra. Ola, chámome Rosana e agora vou ler un chiste. No colexio: profe, vos crede que se debe castigar a un neno por algo que non fixo? Non, claro que non. Estupendo, non fixo os deberes.
Ola, chámame Jorge, son de segundo A. Agora vou vos contar un chiste. Por que os boxadores e as estrelas se parecen tanto? Porque os dous ven as estrelas. Ola, chámame Alex e son de segundo A. Agora vou vos contar un chiste. Que é un pato que non lle gusta os outros patos? Antipático. Ola, chámome Carmen e vou contar un chiste. Cal é o chino máis rápido do mundo? ¡Chium! Cerrado vídeo, niños susurran a calor e no frío. Chegou o momento das noticias. Agora temos que poñernos ao día. Menudas novas! Os alumnos e alumnas de cuarto B son os encargados desta sección, que chámase o alcalde dos nenos. Se queredes. Ver elefantes e xirafas, botádeme a min. Se queredes. Xogar ao fútbol. Botádeme a min. Se queredes. Facer unha piscina con tobogáns e trampolíns. Botádeme a min. Se queredes. Máis hotéis para que a xente pase boas vacacións. Botádeme a min. Para soñar hai que votar. Votad alcalde de nenos e nenas. Doeme moito a espalda. Será da mochila. Eu recomendoche facer máis deporte. Pois deberías ir á piscina. Pero as instalacións da piscina non están ben coidadas. Ademais, na piscina só se pode nadar porque non hai ningún deporte acuático. A min gústame moito o waterpolo. Sí! Pero quen o fará? Unha tele no comedor nos colexios. Equipo de waterpolo na piscina municipal. Un zoolóxico no barco. Mellorar o mantemento nas piscinas municipais. A responsabilidade comigo de alcalde será realidade. Votade ao alcalde Dos nenos e nenas. Tedes bochas de camiñar tanto, vou poñer autobuses dunha esquina a outra do barco. Gustan vos as mascotas? Votádeme e celebraremos o Día das Mascotas. Aburreste na piscina?
Vouche construir a túa piscina natural no Sil. Tardes a aburrirte no verán, botádeme e podedes disfrutar nun parque acuático. Votade o alcalde de nenos e nenas. Comigo innovase todo, mellor verán con nós. Claro, claro, no es nada raro, raro, así se puede, amor. Un mundo enano, enano, estamos mano a mano, solo hace falta el amor, se puede, amor. Yo quiero que este sea el mundo que conteste, del este hasta oeste. O barco é moi aburrido, aburrome moito no verán. Estás farto de que o teu alcalde non cumpla as súas promesas? Votádeme para alcaldesa. As promesas feitas realidade. Divertirede-vos moito na pista de quads. As promesas feitas realidade. Nos colexios estudaredes moitos idiomas como francés, italiano e xaponés. As promesas feitas realidade. Construirei un parque acuático. As promesas feitas realidade. Haberán novas actividades nos colexios. As promesas feitas realidade. Votade o alcalde dos nenos e nenas. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida y hay que darle gracias siempre a la vida. Queredes cambiar o barco? Pois hoxe estades de sorte. Teño para vos un parque cuberto e un museo histórico. Un obradoiro de estatuas de Lego e un parque acuático. Se queredes todo iso, xa sabedes o que hai que facer. Votade a miña candidatura. Xuntos podemos cambiar o barco. Votade o alcalde dos nenos e nenas. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida y hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye,
excursión aos montes de Tomar. Porque comigo as ideas posibles. Mellorar o campo do barco, que xa estamos en terceira división. Porque comigo as ideas son posibles. Farei un parque máis grande cos que hai. Porque comigo as ideas son posibles. Facer carreiras de bicicletas. Porque comigo as ideas son posibles. Porque comigo as ideas son posibles. Porque comigo as ideas son posibles. Vontade, vontade dos nenos e nenas. E con todas estas novas, chegamos ao final deste programa de radio. A lingua nas ondas. Pero, antes de rematar, non queremos deixarvos coa dúbida do personaxe misterioso. Pois claro que sí, é o Ratiño Pérez. Seguro que todos o acertástedes. Moitas grazas por sintonizar este dial. E lembren, vémonos, ou mellor dito, escoitámonos o vindeiro ano.